Hola. Vale. Bo día. Eh... Nesta sesión de mañá da 32 Semana Galega de Filosofía, Filosofía e Sexualidade, temos connosco a Belén Castellanos Rodríguez para continuar a reflexión filosófica alrededor da sexualidade, tal e como se articula a presente semana nas sesións matinais. Belén é profesora de ensino secundario, licenciada e doutora en filosofía pola UNED, coa tese a, a crítica de Deleuze a psicoanálise, o proxeto dun desexo políticamente constituinte. Dende 2014 é profesora titora de ética, metafísica e teoría da arte na UNED e membro do grupo de investigación Coloxía Crítica para un mundo globalizado. Dende 2012 é membro do grupo de investigación Crítica Onerlén, Ontoloxía, Hermenéutica, Linguase, tamén a UNED, e dende o ano 2010, persoal docente e investigador no EMUI, Instituto Universitario da Universidade de Complutense de Madrid, Departamentos de Historia e Civilización e Estudos de Xénero. Ten escrito numerosas publicacións que versan sobre diferentes aspectos, temáticas e autores da filosofía, nomeadamente a psicoanálise, o inconsciente, así como a sexualidade, sobre Heidegger, Levi-Strauss, Lyotard ou Althusser, entre outros. Tales como a era atómica, segundo Heidegger, Heidegger e a dioloxía profunda, da xenialoxía postestructuralista do parentesco, as políticas antimatrimonía queer, prostitución, sexualidade e producción, unha perspectiva marxista, etc. Moitos dos traballos de Belén abranquen un análisis da sociedade capitalista e a súa construcción de relacións, mercadorías, consumos en todos os ámbitos e situacións das persoas que vivimos inmersas no capital. A normalización, naturalización por parte da sociedade actual desas realidades construídas a través da producción e a súa reproducción fan que queden veladas ou ocultas a compresión de estar mediadas ou producidas polo mesmo capital, e se nos presenten como independentes de tal circunstancia histórica para así evitar calquera indicio de análise, de crítica, de rebelión. Aquí, unha vez máis, a filosofía cumpre con esa función, a pesares do desprestizo actual no que está envolta. A sexualidade inserida neste ámbito, pois, hai que entendela como subsumida na propia dinámica ou lúxica do capitalismo. Paralelamente ao exposto, tamén cabe entender a sexualidade dende de a de Foucault, como resultado da relación entre, entre o poder e o discurso sobre a sexualidade, que exerce un control sobre os corpos, froito da disciplina das relacións biopolíticas ás que están suseitos os mesmos. Según as propias palabras de Foucault, non hai que describir a sexualidade como un impulso remiso, extraño por natureza e indócil por necesidade a un poder que, pola súa banda, se encarniza en sometela e a miúdo fracasa no seu intento de dominala por completo. Aparece ela máis ben como un punto de pasase para relacións de poder, particularmente denso, entre homes e mulleres, novos e bellos, pais e prosenitura, educadores e alumnado, padres e laicos, goberno e poboación. Nas relacións de poder, a sexualidade non é o elemento máis sordo, senón máis ben un dos que están dotados de maior instrumentalidade, utilizable para o maior número de manobras e capaz de servir de apoio, de bisagre ás máis variadas estrategias. Se máis que dicir pola miña banda, calo para que comece a falar Sablem. Grazas.